Boa tarde. En primeiro lugar, pois agradecer unha vez máis á Asociación Proxecto Máscara por estas iniciativas, sobre todo entendendo que esta en particular nos tempos que estamos padecendo, pois bueno, non se pode senón tomar como unha acción de resistencia cívica contra a calamidade. En esa acción de resistencia, pois, temos que seguir. Eu, para romper coa normalidade que está ocurrindo neste acto, vou utilizar unhas notas. Chisco, Francisco Fernández Naval, pasou máis da metade da súa vida traballando nunha das súas profesións, que na función pública. Eu podo dicir, testemunhar que o fixo defendendo o público. Non só defendendo o público no dobre sentido da palabra. A cousa pública é a xente que se tiña obrigadamente que acudir a función pública. Moi de agradecer, fun un dos moitísimos beneficiados por a súa inmellorable actitude. Ademais, outra profesión que xa a súa máis querida é a de escritor. El, por exemplo, novelista, e sempre todas as novelas que escribiu, que escribe, sempre son con temas de interese colectivo. A memoria, entendida como memoria histórica, territorial, pero tamén como memoria viva, como os recordos propios del ou da súa familia ou da xente que el coñece ou coñeceu. Tendo moi presentes os temas a lingua, os temas de territorio ou da muller. Moitos máis. Paga a pena que vos acerquedes as súas novelas. Tamén dedicou moito tempo e enerxía á literatura xuvenil e infantil. Individualmente publicou 10 títulos, convencido de que se trata dun ámbito esencial na formación das persoas libres e de valores firmes. Neste tempo de confinamento, o que recordo é un vídeo que fixo para os rapaces, explicándolle unhas cousas sobre os paxaros, porque ademais eu non sei como lle quedan ratos libres, pero en ratos libres que lle quedan é un observador dos paxaros, entre outras cousas. Entón imitaba algún dos cantos e lles explicaban cales eran. Foi membro fundador da sección galega do Open Club, da Asociación de Escritores, é membro da Asociación de Escritores en Lingua Galega, participou en máis de 50 libros colectivos, moitos deles editados en defensa do patrimonio, da memoria común, como A Cova de Eirós, o Poleiro en Celanova, o Voltaire en Ourense, Fragmentos para a Memoria, sobre represaliados do franquismo, sobre o pobo palestino, contra a mina de Corcoesto, sobre o Prestige, en fin, e moitos máis. Tamén é poeta, como é poeta, por exemplo, cantou, evocou, reflexionou nos seus versos sobre cousas tan próximas para moitos como o río Miño, como o mar de Lira ou como o monte Pindo, pero tamén sobre Nova York, observando as pegadas nesa metrópole, as pegadas culturais que el coñecía, e tamén o abrallante da metrópole. Participou desde os anos 70 no asociacionismo cultural, que para ele é o mismo que activismo cívico e social. Convencido que estas entidades son parte fundamental do tecido social e indispensables nunha sociedade democrática. Foi membro da compañía teatral Histrións 70 e cofundador dos proxectos teatrais Rúa Viva e Caritel, poñendo en funcionamento en Ourense a segunda sala de teatro independente que houve en Galicia. Formou parte das xuntas directivas da Asociación Cultural O Facho, da sección da Coruña da Sociedade Galega de Historia Natural, a Asociación Cultural Canle de Lira, é socio ademais da Cociña Económica da Coruña, do UNICEF, da OCU, do Museo do Pobo Galego,
da Asociación de Amigos dos Museos de Galicia, colabora de maneira permanente con entidades de carácter social. Durante anos, como membro do colectivo Cultura Solidaria Galega, colaborou con Acción contra a Fame, procurando recursos para proxectos humanitarios, en particular durante a crise humanitaria que padeceu o Sahel, pronunciase Sahel, nos primeiros anos do século, ou axudando a colectivos de mulleres campesinas en Nicaragua. Froito desta experiencia foi o libro Níxer, publicado por Xerais, de autoría compartida co xornalista Camilo Franco e con Alfonso Costa. Foi escrito durante a viaxe realizada por eles a Níxer para facer visible a situación que se vivía no norte dese país. Escribiu crónicas nos xornais de La Opinión e Diario de Ferrol e conectaban cada día coa Radio Galega para contar a experiencia que estaban vivindo. Eu, pola miña banda, hai moitas outras cousas, pero pola miña banda quero lembrar tamén os artigos neste verán na Voz de Galicia, escarbando nunha ferida da que non é fácil desfacerse. A ferida que, a propósito do confinamento, unha ferida que non cura nunca, que ven do choque entre a necesidade de seguridade, pero da non menos imperiosa necesidade de poder demostrar o amor a quen queremos, en xestos tan necesarios como abrazarse ou ubicarse ou agarrarse. Bueno, por isto e por moitas outras cousas, propuxen a Chisco para este premio. Decía o meu mestre e amigo Agustín García Calvo que o mellor que podemos facer polos demais é pasalo ben, pero se ve que pasando ben, como seguro que fai Chisco, saelle a un facer moitas cousas, cousas que serven e que son moi útiles para os outros. Así que, para ele este premio, creo que tiñamos que amosalo, non? Ten máis medo que a min. En Carnota a isto non lle chaman máscara, chamanlle a buseira. Vale. Vexen e buseira. Bueno, aquí se queda. Bueno. Moitas gracias, Xavier. Gracias ao Proxecto Máscaras, a Asociación Proxecto Máscaras, por esta convocatoria anual que, de alguna maneira, fai visible todo ese traballo do que acabades de falar aquí, non? Un traballo que a sociedade en xeral non percibe razonablemente ben, porque non está moito nos medios, e porque, bueno, anda todo o mundo con presa a outras cousas. Estuven aí sentado, fixados, a Asociación Proxecto Máscaras, Arte e Pedagogía en Código Aberto. Estamos todos con buseira posta, estamos todos con máscara posta. Arte e Pedagogía en código pechado, porque este acto de hoxe indica hasta que punto nos está afectando. Porén, temos que seguir vivindo, e porén temos que seguir facendo cousas, e temos que seguir mantendo o noso nivel vital, o noso nivel de colaboración participativo con buseira posta, como dicen en Carnota, e intentando que todo o traballo feito non se nos veña abaixo. Eu, cando me avisaron de que podía recibir este premio, pensei, como pensastedes, aquí acabades de decir moitos de vos, que, bueno, eu non fixera nada para iso, pero logo, mirando para atrás, dixen, coño, pois levo toda a vida metido no asociacionismo cultural, ganei algunhas batallas, salvamos a Marisma de Miño, non se instalou en Ourense a celulosa, ganamos algunhas batallas e perdimos casi todas as demais. Algunhas aínda con proceso judicial aberto, como eu fun dos que denunciei a aquel vertedeiro de Brens, hasta que se desplomou e levou por diante unha persona que nunca apareceu e sobre que non hai ninguna responsabilidade e todo quedou aí, non? Por iso digo que ganamos unhas veces e perdemos outras, pero eu sempre pensei que Galicia era unha sociedade desde novo, con déficit de asociacionismo, colaboración, cooperación, e que era necesario estar aí e participar. É un pouco o criterio ético e moral tamén, non, de transformar a sociedade en ese sentido, con esa orientación.
Non sei se isto en código pechado nos vai a dar algunha oportunidade nova, en calquera caso temos que buscar as maneiras de seguir facendo todo isto. Eu estou moi contento e levarei con moito orgullo a Tartaruga porque eu sempre crin, eu estudiei filosofía, que creo que era de Zenón, paradoxo de Zenón. Zenón tiña varios paradoxos que a velocidade, un deles era con Aquiles e a tartaruga. Aquiles nunca podería ganarlle a tartaruga a carreira, porque, non vou contar o paradoxo agora, pero eu son moi de tartaruga. Hai que ir despacio, pero hai que ir, e hai que chegar. Non hai que quedarse a dormir como Aquiles, hai que ir. Así que levarei a tartaruga con moito orgullo, lembrándome de Zenón. Simplemente unha anécdota personal que probablemente me marcou en este sentido na miña vida, ya que eu xoguei entre os 15 e os 17 anos nun equipo de baloncesto. Eu sou narrador, entón teño que dar unha historia. Aquel equipo de baloncesto era fantástico, era un equipo moi bo. O 5 inicial daquele equipo de baloncesto xogou todo na primeira división española. O noso base e capitán chegou a ser base do Barcelona naquele equipo mítico de Epi, Sibilio, Norris e todo aquilo. Pero había un xogador que era o peor de todos, que era eu. Eu era o xogador máis malo de todos. Os números de camiseta elexíanse en función da xerarquía do equipo. E cando eu cheguei a elixir o meu, só quedaba a camiseta con número 8, que era a que me tocou a mí. Non había ningún xogador famoso con número 8. Se había co 7, co 10, co 12, co 6, co 5, pero co 8 non. Eu era moi mal xogador porque a mí só botaba a cama en dereita, non botaba a cama en esquerda. Entón o meu traballo era todo por o lado dereito, pero non podía cambiar demasiado. Pero aprendín unha cousa que me valeu para toda a vida, para sempre, al lado onde estiven, e é que eu tiña un papel fundamental naquele equipo. E que eu tiña que darlle 5 minutos de descanso ao escolta dereito, que era Gil, que era moi bo, para que mantivese o seu ton e o seu nivel durante todo o partido. Sin os 5 minutos que eu saía intentando facer o mellor que podía, sendo o máis malo do equipo, Gil non iba a xogar todo o partido ben. Aquilo para min foi unha enseñanza. Sempre recomendo deportes de equipo, porque nos deportes tamén o individual. Eu tamén corrín atletismo e sei o que é o esforzo individual de entrenar todos os días. Pero o deporte de equipo nos fai ser participativos, colaborativos, asociativos, un pouco nos educa na filosofía do proxecto Máscaras, creo. Ahora vou facer, para rematar, un momento de publicidade. Eu decía Xavier que son socio da Cociña Económica, efectivamente hai moito tempo, pero por iniciativa de Carlos Sabeledo, un poeta, o mes que ven vai a sair un libro que se titula Poetas na Cociña. Poetas na Cociña é un grupo de poetas que nos xuntamos para darlle á Cociña Económica un elemento máis co que poder nutrirse, se é que pode vender exemplares, e que nos financiamos, é dicir, o que costa o libro, editar o libro, xa está pagado polos autores que participamos tamén. Vai sacalo a editorial coruñesa Medulia, e participan Carlos Sabeledo, que é o coordinador de todo, Yolanda Castaño, Olga Patiño, Enrique Rabuñal, Luciano Rodríguez, Xavier Seoane, José Carlos Ulloa García, Xulio López Valcárcel, Diana Varela Puñal, Eva Veiga e Montserrat Joldi San Martín e eu. E quería decirvos que o libro estará a mediados de novembro, seguramente, que todo o que, como xa está financiado, todo o que se recaude do libro será para a Cociña Económica e que o mellor pode ser un bo agasallo de Nadal, un Nadal que vamos tamén a vivir de unha maneira un pouco probablemente en código pechado. E nada máis, moitísimas gracias.